Eu empecé a ir á escola co semestre e acabaron na Cavíper. Pois ela marchou, entón eu fun a Villagarcín, pois teño conseguido onde está esa mestra, para vela. A primeira vez que fun á playa que non fora nunca, na miña vida non sabía como era o mar. Busquei, preguntei hasta que conseguín e acertei con ela, pero estaba xa moi velliña xa daquela, hai moitos anos. Din os maiores que na Baña chegou a haber máis de 30 escolas. Claro que daquela había máis xente nas aldeas e tamén máis nenos e nenas xogando polos corredores. Os recordos dese tempo agóchanse en fallados, caixóns e memorias que comezan a perderse. As casas, os libros, os nomes, os xogos. Quixemos investigar que era iso de facer escola e como a facían os nosos avós e os avós deles. Así que saímos na procura desta historia que comeza hai 200 anos, cando a Baña tivo a súa primeira escola oficial. No século XIX, en Galicia, fundáronse 21 obras pías, entre elas está a da Baña. Así que os nosos devanceiros tiveron sorte. Puideron aprender a ler e escribir nun tempo en que a maioría non sabía. A obra pía é unha obra que nace na Baña con un señor que había nacido na Baña, pero marchou moi pequeno para Perú. Según a documentación que eu manejei, Rafael Díaz fixo fortuna. E claro, douse conta de que el cando chegara ali non sabía moitísimas cousas, entonces que tuvo que aprender ali. Entonces decidiu que, como tiña moitos cartos, que era mellor crear unha escola aquí na Baña para que todos aqueles nenos que tuveran que emigrar, que non marcharan como marchou el, sin saber ler, sin escribir, sin saber nada. Pero a vez que se construía unha escola, había que construir unha iglesia e había que construir unha casa para o cura, non? Para o capellán. E iso era por o ano 1816. Era alrededor dos 200.000 reales, que viñan rentuando como cerca de 6.000 reales, non? Que lle daba suficiente para pagar ao profesor e para pagar ao capellán e que daba este remanente para material. Foron moitísimos a xente que saliu dai desa escuela preparada e incluso que foron universitarios, que chegaron a ter carreira. Aí deste señor nunca máis se supo, non? O sea, morreu alá en terras peruanas. Entón, sería unha persona que habría que reconocer, porque efectivamente foi totalmente altruista. Cen anos máis tarde, foron de novo os emigrantes que cruzaron o Atlántico os que construíron novas escolas na Baña. Colexio Cuba e a Escola de Xoane. As dúas foron idea dos emigrantes en Cuba, non? No centro gallego da Habana. A idea foi a mesma que a Rafael Díaz, o que pasa que foi un século despois, non? O sea, son obras que se inauguran no 1917, non? 14-17, nese intervalo están. Por que pensades que os emigrantes se dedicarían a facer escolas? O Estado non construía as escolas. O Estado preocupábase de facer escolas nas cidades, pero as aldeas quedabanlle moi lonxe. A xente marchaba daqui prácticamente analfabeta. Casi non había escolas, con moi pouca formación. E onde aprendían as cousas era polo mundo adiante. 2 millóns de galegos foron emigrantes nos séculos XIX e XX. Eles por alá en Buenos Aires ou na Habana viron un mundo distinto e decían, pero no noso mundo moi atrasados estamos. E por que esta xente daqui pois lê os periódicos, os xornais, escoita a radio, porque ten carreiras universitarias, porque saben tocar instrumentos, e na miña terra todo eso solamente o fagan uns pouquiños os máis ricos. Hai que procurar que o fagan todos. E aí viñeron e, co seu diñeiro, axudaron a crear escolas, para que os seus fillos, se tiñan que emigrar, polo menos que emigraran con unha boa formación. Outros decían, é que se temos escola e o país se desenvolve, nin sequera fará falta emigrar.
Pois meu abuelo tiña 13 anos cando marchou para Cuba, non? Entonces, bueno, pois a escola íbase cando chovía, cando non había que botar as vacas ou cando non había outra faena, non? Entonces, bueno, sabíase ler e escribir o mínimo, pero nada máis. Entonces, bueno, crear isto era todo un reto, non? Si eles teñen a propiedade, tiñan tamén a obligación de reparalas, non? As economías en Cuba pasou o que pasou, entonces a Asociación de Veciños de Barcala, a Barcalesa precisamente se chama, pois fixose cargo, pero xa non funcionaba como escuela, o sea, collerona como local social, como lugar de reunión dos veciños. Na actualidade, na Baña hai alrededor de 300 nenas e nenos, pero cando os nosos avós eran pequenos había moitos máis. A maioría estudaban nas casas escolas dos seus lugares. Algunhas eran escolas oficiais, outras locais alugados ou cedidos polos veciños. Quedaba moito por facer para chegar á educación pública e gratuíta que temos nós. E eu passei assim para o lado e disse, vem cá, como te chamas? Eu disse, como me chamava? Eu disse, por que não vas à escola? Disse, porque não sei ler. Claro, porque non sei ler. Porque a educación durante séculos era unha cousa, primeiro, solamente para homes, e por outra parte era unha educación moi religiosa. Prácticamente as escolas estaban nas parroquias de man dos cregos, os concellos tiñan que ofrecer unha casa. Daí está a clave de que moitas foran casas escola. A un mestre, se non lle dabas polo menos a casa para poder vivir ali onde facía a escola na aldea, non lle compensaba ser mestre, porque pagabanlle moi pouco. E as escolas eran sempre un señor, un aficionado que sabía un pouquinho máis que os outros. Os pais de familia dedicábanse pouco por a educación dos fillos. En vez de ir ás 10 da mañá para a escola ou ás 9, pois iban a ás 12 do día, porque era a hora que descansaban os maiores na cousa. Non era obrigatorio mandar os rapaces á escola, moitos ao mellor ian dos 6 aos 8, 9, 10 anos, pero nada máis. En moitos lugares de labradores, pois fora do horario escolar, o mestre daba pasantías ou clases particulares, co cal os pais de algúns dos seus alumnos pois pagabanlle en especie, con patacas ou con carne ou con outros produtos da horta. Así se entende que houbera uns índices de analfabetismo que podían chegar ao 70 ou 80%. Porque os que sabían máis parece que eran un pouco máis apreciados por esos señores que educaban, e había rapaces que non podían nin partir o pan porque tiñan os dedos amasados da regla do maestro. Eu nunca fui á escola de aficionados, eu fui á escola nacional e nós non pagábamos nada na escola, nin pagábamos libros, nin pagábamos cousa ninguna, nada deso. A primeira profesora foi doña Inés Corral Mariño, falaban sempre castellano. E tamén nos exigían aos rapaces, cada vez que se tenía que ir a maestra, tenía que falar en castellano. Buenos días, como está usted? Buenos días, como está usted? Eu da escola teño moi pouco que contar, porque eu fui moi pouco tempo á escola. Pero gustaballe? Gustaba, eu me gustaba ser o primeiro, me gustaría ser o primeiro sempre. Esta escola de Nantón é a única da Baña que se construíu durante a Segunda República, cando en España se intentou potenciar un novo sistema educativo universal e laico. Pero a Guerra Civil e as dificultades da posguerra chegaron antes de que esa transformación na educación pendese no rural galego. A parroquia estaba dividida, ou sea que Sanamedi, que somos nós, e Buchaín íamos aquí a Nantón. E os de Ceilán tiñan a eles en Ceilán. Ainda está aí de pé un espacio bo e vivienda da maestra tamén. Estábamos na mesa, pero parece-me que eran os nenos para un lado
e as nenas para outra, un pasillo ao medio e a mestra ao fondo. Había encerados grandes, 2. Despois escribir... Pizarrillo? Na pizarra ou non, así. Pois días un pizarrillo pequeno. Sí, que o partíamos a mellor, algúns partían xa o primeiro día, pero... E había tinteiros, pero tamén quitáronos porque había moitos que os guindaban a adrede e a tinta manchada e non salía máis. Onde nós estábamos na escola é unha cuadra, ten vacas. En que idioma lle falamos? Galego ou castelán? Bueno, como agora eu. Sí, galego. Falou cada un, sí, o que viña. O que quería. É un maestro igual non lle falaba castellano. Non. Non, o Pepe non. Ele falaba con o rapaz, falaba sin castellano ni nada, como nós. Maruja de Alicante. Veu escapada da... Ela era republicana. Entonces meu pai, ao saber que era maestra e tal, faloulle de se daba clase. Un sitio pequeno, pero que oíamos, creo que éramos 60 ou algo así. Ali todos, pero enseñaba moi ben aquela maestra. Cando saí da escola sabía xa raíz cuadrada, Un libro solo, con historia sagrada, que era para o sábado, e as outras, historia de España. Coller as plumas, e despois á tarde ainda daba clases de costura. E había que calzar e poñer botóns. A tarde íbamos pouco, se tiñamos que traballar uns grandes xa non íbamos. Porque daquela faltábamos á escola, non era como agora, Porque éramos tantos e, bueno, non se collía. E ela sabía todo. E menos religión. Depois ao domingo tiñamos que ir sempre á misa. Cousa que agora xa non saben cal é a porta da iglesia. Moi católico. Católico, cando eu fui, o tipo ese era reto, moi reto. Ese tiño unha vara daba, A mí nunca me pegou, te digo, Pero os hermanos, por exemplo, pegou e... Había que estar atentos ao que ela na máis que facía a finha palmada, todo o mundo ou de rodillas ou de pé ou sentarse. Tiñanos ben preparado, non se podía perder a misa ni un solo día. E viña Buchaín, que está aí no alto do monte, non sei se alguén o conoce. Buchaín, sí. Que viñan andando, Ese sí. Sí, que os bolsiños, e por aí polo monte abaixo, porque non tiñan camiño ningún. Eses ganaron o céu, Con socos ou descalzos. Se chovía un saco ao lombo, un caparucho deles que facíamos. As miserias foron moi grandes, agora se hace moi ben, agora o mundo era cando debía de sair e... Moitas das escolas que agora atopamos abandonadas nas parroquias da Baña fundáronse durante o franquismo. Nalgúns casos sustituíron as vellas casa-escola. Noutros foron creadas porque os rapaces e rapazas xa non collían nos vellos edificios. Con estas escolas unitarias, a educación comezou a modernizarse, pero, como pasa sempre no rural, máis a modo do que lles gustaría a mestres e alumnado. Eu recorrín 4 e logo concentráronme. Máis de 9 kilómetros ao coche de liña. E viñamos nun trator hasta Santa Comba, encima da area. O sea que as pasamos moi canutas. Dígollos, as da hora que din, ai, onde estou? Bueno, estades no ceo. Empecé o primeiro ano en Cabanas, en alfabetización de adultos, o sea que era clase para maiores. E xa no ano 71, fun para Lañas. Había 2 profesores, un profesor para os nenos e unha profesora para as nenas. Despois evolucionamos moito e xa o compañeiro máis eu, que era Villaverde, dividímonos. Entón eu quedei cos primeiros cursos e ele quedou cos últimos. E así traballábamos mellor. E xa fixemos mixta, pero ao principio eran nenas e nenos. Eu só estuve en unitarias de nenos e nenas, nada máis. Eu tiña 24 anos. E que decían os pais, este neno non lle enseña nada aos nenos, porque ademais xogábamos ao fútbol, eu xogaba sempre con eles. Houve o caso en que chegou unha nai preguntando a min polo maestro. Non había aglomeración xa de nenos como cando eu fun á escola, que éramos 60 alumnos.
Aquí eu tería 30 e pico. Pero os nenos eran moi boiños, non é verdad, Flora? Sí, sí. Eran moi bons. Sí, sí, de verdad. Había os tamén moi atravesados, cuidado, que os nenos da hora non son nada como os dantes. Cuidado, Como daba o mestre cuidado a tantos nenos? El con que puñase a regla ali, así na mesa. E o carácter que tiña, xa estaba, xa non se movían. Os mestres que había anteriormente era un matrimonio, era moi maior, era dos de vara. Entón, ese cambio tan grande aos nenos e aos pais produciu un efecto moi diferente. Vivía na vivenda da escola, era unha vivenda, pois para aqueles tempos eran bastante aceptables. Os seus moi mal, tiñan que salir os nenos, bueno, horrible, tiñan que ir fora, non había servicios dentro. Non sei se o maestro tiña para ele, nós para nós non. Como dixe a miña nena outro día, abuela, ibas de campo? Si, íbamos de campo. O limpar as escolas facía o mestre máis os alumnos. E según fora así, en edad, uns iban pola mañán e os outros pola tarde. E nós entrábamos pola tarde, ou que non soubese a lesión, ainda estaba de rodillas da mañán. Non había unha hora de tutoría nin nada. Cando cadraba, ao vivir ali, pois tamén nos víamos no sábado ou no domingo. As nais case sempre, pero moi ben porque era moi cercana e calquera problemiña viño a contar. Cando comía na casa dos veciños que me invitaban naquelas cuncas de barro, aquelo para min era unha festa. Era unha festa. Había o típico, non, de levarlle sempre os ovos, ou levarlle, matabas o porco e levarlle un cachino de carne de cerdo, ou a jaliña. Esa era unha persona á parte. O maestro, a máis loucura, eran intocables, Facía empanada, viña aquí a nosa casa a cocela, e, bueno, aquí todo familiar, era a prolongación da familia, e como a nós, igual, todos os veciños, E daquela ainda daban leite no colegio para os nenos que non tiveran leite. Había que de polvo, había que facelo. E había que estar aí para que non fixera bolos, aí remexendo, tal. E logo eles traían cascarilla da casa, e máis a cunca. Entón, coa cunca e coa cascarilla, tomaban aquelo quentiño na media mañán, como non tiñamos outra calefacción, pois mira, quentábamos un poquinho por dentro. Eu teño vos recordo deso. Houve unha época que o Concello trouxonos unha estufa de butano, e tiñamos unha estufa de butano. No recreo, pois, tiñamos a Mariola, non sei se vos falan dela, tiñamos os pelouros, tiñamos unha chirla así que a facíamos nós, chirlábamos así con ela, un aro, e despois unha chirla chirlábamos así. Corríamos. Xa daquelas tiñamos parchís, tiñamos cartas, tiñamos, bueno, xa rompecabezas, pero tiñamos lo que cuidar. Se alguén o rompía, había que... Pola mañá, cando estaba chovendo, ibades igual á escola? Igual á escola. Inde era cando máis íbamos, porque tiñamos tempo que non íbamos cas vacas. Había épocas do ano que tiñan un traballo excepcional no campo, entón faltaban un poquinho máis, pero indistintamente nenos e nenas, tanto faltaban eles como elas. Eu xa tuve unha boa época, teño que reconocer, tuve unha boa época, xa nos axeguía a vir, Na miña época, xa nos, se por exemplo tiñas que pedir un día por algún motivo, había que pedir. Librábase o mércores, o xoves pola tarde, e había clase o sábado todo o día. E o domingo? Non, o domingo non. O domingo había que ir á misa. Había o rosario pola mañán cando entrábamos na escola. Ese era o primeiro que nos daban, castillano. Que gallego, se falabas gallego, había vara. Era unha aldea de 5 veciños nada máis. En 3 casas había 3 criadiños, máis ou menos como vós. Enseñei eu a ler, pero eses rapaces non viñan á escola. Tiven algún caso moi excepcional, moi boas alumnas. Entón, nunha ocasión que me visitou a inspectora, pregunteille que alternativas tiña para esas nenas. Díxome, pois non temos nada que facer porque naceron aquí. Eu podía, a mí gustaríame estudiar, pero naquele momento non podíamos. A partir de aí tamén casi estudiou todo o mundo, Por iso é unha das parroquias que queda sola, quedamos os maiores. As familias como colleron o de mandar os nenos na Baña? Preferían delos ali ou...? Non houve grandes problemas, Non houve
no cambio non se notou... Os pais choraban, os nenos, sí. Bueno, aquilo foi unha tragedia, pero o día logo... que ve o autobús a buscalos, vías os pais chorar e ti tamén ibas no autobús chorando. Pero os rapaces iban a mar de contento. E nós non che digo nada. Al menos íbamos a traballar noutras condicións e os nenos tamén iban a estar noutras condicións. A paisaxe educativa da Baña cambiou para sempre co agrupamento escolar. En 1978 abriu o noso colexio en San Vicente e chegaron as longas xornadas con comedor e moitas caras novas. As escolas unitarias foron pechando e nas parroquias as carreiras dos nenos e os xogos nas prazas foron apagándose. A incorporación pois foi unha novedade grandísima para todos os nenos, porque ir da escola, xuntarse, creo que éramos 400 ou máis de 400 naquele momento, pois foi un cambio grande. E incluso hai quen di que era unha cousa moi mala levar os rapaces da súa parroquia para outro sitio, metelos nun transporte, que todo eso. A miña escola, dende ali hasta o Concello, debía de haber, pois, 13 kilómetros. Era moito autobús e polas pistas que había antes. Cando había aquí a escuela, pois viñan todos xuntos, os grandes cos pequenos. E despois, claro, había que, mentres non se roa daqui, había que traer os pequenos, leválos ao autobús. Porque Corneira quedou con infantil, Troitosende quedou con infantil, Lañas quedou con infantil. Problemático, bastante problemático. Tiñan a vantaxe que comían polo menos quentiño e comían ali. Sí, eso sí. E que algúns na súa casa, ao mellor, pois tiñan algunhas carencias, e polo menos ali comían todos igual. Pero tamén foi bastante positivo xuntarte, pois, con un grupo de homoxéneo de nenos e nenas. Viñan nenos que non coñecían o sistema métrico decimal, porque o mestre, pois, parecía máis importantes outras cousas, eran mestres maiores. Non é o mesmo estar con 6 ou 7 grupos de nenos nunha escola unitaria que ter un grupo que xa está con certa homoxeneidade. Eu notaba os nenos na unitaria como moitísimo máis relaxados, como moitísimo máis integrados, como que formaban parte, digamos, da escola. No colexio, hombre, é algo como moito máis impersonal. Eu no centro no que estou, un centro que é de xente que se asenta moito. A mobilidade é moitísimo máis difícil, a mobilidade de experiencia, de cambio metodolóxico, pero bueno, confórmome con que me vayan deixando facer. Por suposto que moitísimo mellor agora, porque teñen uns medios que non tiñan antes. Pero bueno, eu tamén recordo con nostalgia algunhas cousas desde antes que tamén eran positivas. Tiña menos limitacións. Estaba eu só, podía decidir, tomar decisións, me equivocaba e me supoñía menos esforzo de equivocarme e menos vergonza, e ao mesmo tempo as correccións tamén as facía sobre a marcha. Ese coñecemento, esa intimidade que podías ter co alumno non a tes. Celebrábamos o cumpleanos da maestra sempre. Íbamos comprar o regalo, 2 ou 3 da escuela, que xuntábamos os cartos, e íbamos 2 ou 3 da escuela a comprar o regalo, e despois dábamoslo. E aquel día a mellor ainda nos castigaba porque faltábamos á escuela. En negativo, o que vexo é que o nivel de adaptación do espacio non era moi bo. E despois, por outro lado, o nivel de aillamento con respecto a outros compañeiros. E vostede que pensa? Que estaban mellor aquí os nenos nesta escola pequena ou aló no grupo escolar xa? Pois eu penso que estaban mellor aquí. Ainda penso agora, que estarían mellor aquí agora. Eu non sei a do Oeste agora, porque unha quedou aberta, non sei agora mesmo como... Non, está de Lañas solo. A de Lañas é a única escola unitaria que queda no concello, pero non é como as dos nosos avós. Xa non se pasa frío, ten todas as comodidades e está chea de cores. É unha escola antiga, pero ás veces o antigo se mella tan moderno. Si, podes estar ben. Vale, facemos unha roda. Este xa é o 7º curso que levo aquí e é un placer poder aprender xunto a nenas e a nenos, a crianzas de 3 a 6 anos que conviven nun entorno natural
ubicado nun dos puntos máis altos do Concello da Baña, desde o cal podemos divisar non só o Pico Sacro, sino o futuro que lle queda por diante a estas crianzas, e é un modelo para seguir tamén, eu creo que para os CEIPs e para os CPIs e para o resto de escolarización que ten o alumnado, recollendo cousas do entorno que veñen á aula e a aula sae tamén o entorno para aprender del e con el. Ahora miras, ahora virus, ahora miras, miras. Pousamos a nosa maleta despois dunha fermosa viaxe polo tempo, sabendo que nós tamén fixemos escola ao xuntar as pequenas faíscas de mestres, alumnos e expertos para construir un lume grande, a historia do ensino no noso concello, un lume que entre todos saberemos manter aceso. Rumba americana! da Baña din que non beben do viño, pero na festa rachada ven que